Ben, pois estamos cumplindo as santas normas da nova normalidade. Graciñas por axudarnos. Saben que todos os xoves pois teremos aquí puntualmente ás 8, non por máis de unha hora, porque estas cousas tamén as gravamos para difundilas máis, pois conferencias sobre o tema que son competencia dos amigos dos museos de Galicia, en este caso para sensibilizar. Eu sempre firmei como arqueólogo e museólogo, aínda, quizá, sin selo, a formación terteña naquela época, porque son dúas palabras que na nosa cultura están moi en baixa, moi en baixa. Calquera pode ocupar eso de o que é a arqueoloxía e a museoloxía. A museoloxía como xestión do patrimonio cultural e a arqueoloxía como unha ciencia que procura o estudo do pasado a través de moitas metodoloxías, como unha ciencia interaccionada que interacciona pois un xeólogo con un arquitecto, cun propio arqueólogo, para sacar conclusións de como eran, como vivían, como sentían os nosos devanceiros. Creo que a arqueoloxía e a museoloxía son para países moi cultos e civilizados, porque iso de cuidar o patrimonio pois é expoñelo, pois conleva un largo programa, non? Que aquí aínda non está asumido, sabendo que nas orixes radica a originalidade, nas orixes radica aprender o que fixemos mal para facer as cousas ben, non? E aí radica o humanismo, sobre todo máis no noso tempo, no que a cultura se monetariza, se fai un elemento de consumo, e é unha cultura para actos, para días, na reunión del sector cultural. Bueno, é que a cultura é que o ser humano cultiva. A cultura levámola a posta para resolver os problemas, acudindo a tradicións, acudindo a creatividade e a ciencia, e acudindo a relacións con outros povos, baixo un principio humanista, nunca a explotación dun ser humano por outro ser humano. Entón, a igualdade entre homes, mulleres, blancos e negros, o de tal edad e o de tanta edad, pouco me importa que poñen un espacio libre de violencia de género, se logo están facendo o que se chama moving cun pobre licenciado facendo recados debaixo dunhas escaleiras vendendo o turismo, ou un arqueólogo con unha profesión magnífica e todo isto. Bueno, dito este bello principio de esta casa, que se dedica a sensibilizar e poñer en marcha os 5 sentidos. Xa está ben da ditadura de Yaloví de la vista. A vista complementase con 5 sentidos, máis a cultura. Ai, os que teñen a cultura. Bendito sea eso que hoxe se mal propagandiza, que é a xeneración Nós, con Vicente Risco ao frente. A xeneración Nós eran intelectuales, que querían dignificar máis alado esperpento a cultura de Galicia, que lean a revista Nós. Aínda para min é inintelixible. Quen lee o Ulises de Joyce, pois está na revista Nós. A arqueoloxía é unha ciencia minoritaria, que hai que sabela. Por eso estamos aquí, os amigos dos museos, dentro do Museo Arqueolóxico, sobre estas cosas tan fundamentales. Entón, poñamos cada cousa no seu sitio. Ser diferente e ser existente. Nosos inadaptados, os arrebous, os contrapelo, que dicían os franceses. Eso era o que eran a xeneración Nós. Eran dandis, e conocimos algún dandi. Manuel María viña desa casta e era un dandi que dignificaba a cultura galega. Bueno, pois hoxe, para meternos en estes temas de arqueoloxía, temos con nós a Ángel Concheiro, que é vello amigo desta santa casa, digamos, é un sucesor para moitos aspectos cando faltamos en estes lugares para explicar o territorio dentro dun senso integral, non? Son os escenarios da vida de hoxe, de fai uns anos e de moito máis atrás. E explicar iso dun xeito integral non é fácil. Tinto Concheiro ten moi boa formación na Universidade de Santiago, en arqueoloxía, en historia, e ao mesmo tempo pois escava en xacementos que teñen como un fío conductor, que son os da Barbanza, o Achadizo, o Castro de Neixón, logo despois o Castro de Baroña, no Porto do Son, estuvo no Castro del Viña, está agora no Castro de Viladonga, e hoxe traenos aquí un tema que é fundamental para a cultura
a cultura, o que o ser humano cultiva para resolver os problemas. E o ser humano ten que comer, e ten que domesticar os animais e domesticar a naturaleza. Entonces, esa interacción que dicían os clásicos da xeneración nos, a interacción da paisaxe coa paisanaxe, e ese xogo entre paisaxe e paisanaxe, Teixeira de Pascuais, Unamuno, naquelas tertulias que tiñan alá na Quinta do Gataón en Amarante, pois aí falaban dese saudosismo que dá na cultura galega a paisaxe, a terra, a profundidade da terra que afunda as raíces e a profundidade da luz que ergue os xermolos das plantas hacia arriba. A terra e a luz, e os seres humanos, como as plantas, entre o enigma da fondura da terra, que son os ancestros, é o caos, é o futuro, que é o enigma do ceo e da luz. Isto que digo eu é unha reflexión, nin máis nin menos, dunhos versos que me regalou Ernesto Cardenal, que me... A atracción da terra afunda raiceiras, a atracción da luz ergue os xermolos, e nós, como as plantas, entre a terra e a luz. Bueno, o ser humano coa naturaleza. Ao fin e ao cabo, para aprender a desprendernos e ser un anaquiño de polvo enamorado nese Deus universal que é o cosmos, no seu proceso de acción e de destrucción. Xa nos metemos tamén na religión, porque agora estou metido nas paisaxes sagradas, nos montes... Teño algo de religión aquí tamén. Nos montes, nos espacios sagrados que quedaron aí, como garantía de economía, non? Que é o mundo agrario e o mundo gandeiro. Bueno, Tito, adiante, fixen a presentación e máis deber a facer que mereces, non? Veña, adiante. Veña, gracias, Felipe. Bueno, un placer estar aquí, porque eu aquí xogo na casa, non? Prácticamente, non? Entón, un placer volver a este lugar tan encantador, ademais moi orgulloso de que hai un auditorio hoxe xuntar en Coruña un día destes de canícula, o día da Virxe do Carmen, non? Xa estamos no epicentro do verán, de Virxe a Virxe, non? Do 16 de xullo ao 15 de agosto, non? Son días prohibidos para calquera cousa que non sea o veraneo intensivo, pero aquí estamos, bueno, 18 ou 20 personas, pois para disfrutar desto. Vou facer unha comunicación moi visual, non? Se un ven aquí cun día de calor, pois é tamén para ver, non? É dicir, un pouco entreterse. Castros e agras son dos símbolos de Galicia. O castro é o símbolo da construción do primeiro fito fundamental habitacional de toda a súa prehistoria, que cambiou todo, non? E as agras, nome que non escoitou, a agrela, a agra pequena de Coruña, non? É dicir, a forma da paisaxe tradicional que tuvo unha orixe que non era da misteriosa, que se pode remontar a moi atrás, pero que marcou para todos os que procedemos. Eu nacín precisamente nas agras coruñesas, non? Entonces, pois, marcou parte da miña infancia. Intervención, construcción, modificación dunha paisaxe natural para chegar a ese bastidor salvaxemente fermoso que ten este país, e como ben decía Felipe, non lonxe dos tópicos do galego do autoodio, de eso, o que nos fai sentir satisfeitos, non? Construindo mal, creando feísmo, temos un bastidor tan tremendamente ben feito que o aguanta todo, non? E, por certo, teño despois, saben que sempre que veño aquí, ao marxe, intento metelo un pouquiño, non? Pero ao marxe da conferencia, pois traigo unha sorpresa, un agasallo, unha novidade das últimas excavacións arqueolóxicas que apresento así sempre en Portas Ártabras. Unha vez foi o Coitelo, outra vez foi o Pendiente, e agora toca ya outra que xa veremos, non? É dicir, non está publicada aínda. Metín aí un pouco a calzador na comunicación, pero, bueno, é o agasallo, porque eu sempre teño ese costume de presentar unha peza arqueolóxica das miñas excavacións persoais sempre aquí nas conferencias de Portas Ártabras. Os exemplos que vou a poñer non son exemplos fantásticamente coñecidos, son exemplos que pertenecen á miña vida profesional. Penso que é moito máis emotivo, e para min resulta moito máis satisfactorio explicar un fenómeno histórico e socialmente complexo a través dos restos e das investigacións que eu desenvolvín personalmente, non? E de paso tamén facemos, verdad, un viaxe como ese por arriba de todo ese tema. Todo tuve un comenzo, a paisaxe, desde logo, empeza a cambiar brutalmente coa instalación dos primeiros poboados estables, non?
a comenzos da Idade do Ferro, alrededor dos séculos 800, 700, 500, dependendo da zona. Galicia non era un ente monolítico na prehistoria, sino que as zonas se comportaban de maneira diferente, non? Hai, de todos modos, certos paralelos. Eu vou referir sempre á paisaxe de interior. Fui unha persona profesionalmente moi volcada na arqueoloxía dos castros marítimos, pero non vou poñer ningún. Voulle facer unha homenaxe á miña comarca de nacemento, as Agras, non? E aí aparece sempre, non, a primeira vexetación. Aí teño unha foto dun castro que eu quero moito, porque foi o primeiro que escaví nel, fai 2 anos, acerca de Serramo, ali, no alto da Serra do Faro, en Vimianzo, aí o poden ver. E ese vai ser un modelo característico de asentamento da primeira idade do ferro en toda a Galicia interior, non? Escollen curutos significativos, lugares moi conspicuos, sitios que dominan o espacio extraordinariamente ben, non? Dominan as agras de cultivo, ainda que non vivan nelas, ou as terras de cultivo, porque ainda non fixeran agras. O seu aspecto espectacular, poden ver aí, non hai absolutamente actualmente ningunha terra de cultivo a seu redor, é unha zona de pastoreo libre, non? Aí está, os seus 2 recintos fortificados, poden velos aquí, o primeiro e o segundo. Sempre hubo a dúbida, eu sondeino na campaña na que escavei as barreiras, porque había dúbida de si era castrexo antigo ou se era medieval, non? Eu era de opinión, e quen escavou comigo, Luis Francisco López, que é o meu colaborador, tamén tiña a idea de que era castrexo antigo, e efectivamente dou castrexo antigo, pero moi complexo. Ven a primeira liña defensiva, a segunda, aquí hai unha zona da porta como un torreón, hai como unha cousa, bueno, que demostra que os castros da primeira de ferro a veces son tremendamente complexos e potentes, non? Eso sí, dominan unhas perspectivas brutales. Este é o mar, isto é a costa de Camariñas, para que se ven o punteiro, verdad? Que o ven, non? Non te vai o punteiro. Pois aí arriba, aí non se ve. Pois arriba naquela franxa azul, verdad? Poden velo, non? Antes das nubes. Esa é a costa de Camariñas, vale? Que se ve as terras de cultivo situadas moi lonxe sempre, dominándoas, pero sin estar vivindo nelas. A importancia todavía das sociedades pastoriles e das sociedades de prestixio, as comunidades con pouco nivel de integración entre os distintos grupos, non? Unha ocupación moi extensa pero pouco intensiva do territorio, poucos poboados desargándose dende lonxe, non? Nas bocarribeiras, nos curutos, nos esporóns, unha paisaxe que se empeza a construir con esas murallas concéntricas que poden ver aquí nesta, o van a ver mellor, non? Poden verlo, o aspecto imponente, ese desbordo fixémolo nós. Pero todavía non impactan directamente sobre, non transforman a paisaxe heredada do bronce final, por así decir, non? Aí o teñen. Outra característica destes asentamentos, non? Aquí hai arqueólogos neste auditorio que tamén o poden conformar e que sempre teñen estes curutos aí moi penedosos, non? Con todas esas rochas, non? Das que aparecen a veces materiais acubillados, Felipe, nesa especie de habitáculos ao marxen da zona habitacional, que é tamén moi reducida aí polo medio. Un mundo aí extraño, raro, non? Un mundo todavía xermolando. Bueno, eu quero moitísimo este xacemento arqueolóxico, non? Porque teño casa a seu pé, é a Cruz de Castro de Carballedo, non? Aí o poden ver, nun momento determinado tamén empeza un proceso pionero. Isto é unha visión bastante simplista, pero na miña opinión modélica, non? É dicir, por así decir, como vamos a falar como se fora, non, unha línea mestra da que despois se poden escapar moitísimas cousas, pero que, bueno, como cando vas por unha autovía podes coller unha salida, un enlace, pero o canal, é dicir, a vía, a plataforma asfaltada é a grande, a que ten 2 carriles, non? E por aí vai todo o mundo, non? Este é un modelo de castro xa de transición, non? Xa non están tan aillados, acordádevos desta paisaxe, non ves nada aí, non? É dicir, estás solo no auténtico páramo dominando todo. Aquí dá a impresión de que existe unha aproximación, e é certo, non? As datacións que do este xacemento arqueolóxico andan xa na primeira idade do ferro, pero alrededor do século V, 4 xa a segunda idade do ferro, pero século V, unha cousa aí, os materiais tamén bastante vellos, non? Podemos ver como se aproximan as bocarribeiras. Ali ao fondo de todo está a ría de Pontevedra. Isto é un xacemento de interior que se comporta como de interior, que domina unha cunca verde e moi pechada, xa empezan a aproximarse aos espacios paisaxísticamente pechados, non?
pero que todavía está no terreno do monte, non? Todavía non vive do val. Ocupan sempre, como no caso anterior, un elemento xeográfico moi chamativo, moi doado de defender, moi doado de ver, e tamén ver desde el unhas panorámicas espectaculares, non? Aí o poden ver con ese aspecto de cono truncado. Tuvo que facer moito traballo, É un castro da primeira Idade do Ferro que despois non ten ocupación na segunda Idade do Ferro, pero ten unha ocupación episódica. Felipe coñece, porque xa din unha conferencia aquí, pero xa como necrópolis da época romana imperial. E despois unha reocupación en época romana tardía de tipo tamén estratégico, non? Romana tardía estamos falando do século IV, século V, non? As mesmas razóns que lle levaron a xente de finais da primeira Idade do Ferro a edificar o seu lugar donde vivir nun outeiro estratégico e con boas condicións de defensa, e donde poderas mirar a quen viña desde moi lonxe e te puderan ver a ti tamén desde moi lonxe, foi o que levou a que este xacemento arqueolóxico tamén alrededor do século V, VI despois de Cristo se reocupara, non chegou a Idade Media. Os arqueólogos sempre, eu polo menos personalmente meto o século VI en época romana tardía, claramente, ainda que a niveis historiográficos clásicos o Imperio Romano periclitara, pero bueno, está claramente vivían en esa inercia, non? E foron esas mesmas características. Ese caso para que ven aí no medio un muño de vento, para que se fagan unha idea, esa caseta que ven aí, un muño de vento, para que fagan unha idea do emplazamento xeográfico donde hai moito vento. É un sitio, a mí, complicado, e poden ver como son as características da súa paisaxe. Non está vivindo no val, pero está nesa boca ribeira, como eses castros que Felipe tamén coñece do ribeiro, non? Esas bocas ribeiras, está aí metido, non dominando, sin chegar a estar metido dentro. O escenario arqueolóxico, porque tamén vamos a falar da xente que vivía aquí, non? A xente que construiu as sagras e que fixo os castros brillantes. Eran personas, tamén vivían, non? Non vamos a falar só dos asentamentos e do fermoso que é o paisaxe fluvial galego, non? Aí poden ver na excavación que se fixo, non? As excavacións foron 3 campañas consecutivas. Poden ver que é un xacemento que destaca moito desde lonxe, pero unha vez que estás aquí, que estás no centro da Croa, non ves muralla apenas, non? Debía ser un pequeno parapetiño que excavamos, unha cousa moi sencilla, non? Nada que ver con estes castros tipo Viladonga. Eu agora mesmo cambiei a camiseta que traía de excavación por este polo, pero o pantalón sigue sendo o mismo e as botas xa poden ver, non? Entonces, non ten nada que ver con ese paisaxe doméstico pechado, no cal sales da túa cabana e ves inmediatamente un paredón que te separa do horizonte. Estes xacementos tiñen unha carga, eu estou convencido, que tiñen unha carga emocional descomunal a hora de escoller os emplazamentos coa, non vou dicir goce da paisaxe, pero sí co control do paisaxe ou a necesidade de observar a paisaxe pola característica que fora. E longos horizontes azuis, non pensemos nunha paisaxe de longos horizontes, non? Bueno, isto parece buratos en forma de tal, pero é unha cabana castrexa do século V a.C., da zona interior da provincia de Pontevedra, moi semellantes ás que estamos excavando ahora en Viladonga, que é unha revolución, non? Sempre se dixo Viladonga, ese xacemento tardío, ocupación de cambio de era adelante, debaixo de todas as casas que se poden excavar ahora en condicións boas, debaixo de todo están aparecendo as cabanas de Pallabarro. Esos son os buratos que aguantaban dos postes, describen unha planta redondeada, poden ver, a verdad, como se fora a cabaña sempre, non? Castrexa, esa planta redonda con seus buratos de poste e con unha estrutura de Pallabarro, non? Característico desta fase, non? Deste ruralismo extremo que chega, porque fíxense que diferente era a construción da historia na Galicia deste momento de transición entre primeira e segunda Idade do Ferro, que ao mesmo tempo que este xacemento aquí aínda vivían ruralizados ao máximo neses curutos que dominaban a boca ribeira e vivindo en cabanas de Pallabarro, nesta mesma cronoloxía un castro de Rías Baixas como é a Chavizo, que eu escavei, pois xa estaba totalmente petrificado, con vivendas clásicas como as que poden disfrutar cando visitan Santa Tegra ou qualquer outro xacemento semellante, non? Esas diferencias regionais que teñen os momentos de transición en todas as partes do mundo, en todas as sociedades históricas e etnográficamente coñecidas, se marcaron moito nesta fase da prehistoria de Galicia.
xa sei que non gustan moito os dibuxos arqueolóxicos, a xente non se entenda, pero eu son arqueólogo e me vexo obrigado a poñer algún, evidentemente, non? E non me gustan tampouco. É outro máis do mesmo para que se vexan cal é o que queda, non? O definitiva, ao final, son escenarios perdidos, non? É unha tremenda frustración para un arqueólogo, sobre todo por un arqueólogo emocional como a min, e vocacional como a min, non? Que ao final o único que quede daqueles 200 anos de intensa vida desas persoas ali a beira do Almofrei, sexan solo eses buratos de poste, porque non aparece absolutamente nada máis. Bastante registro material, eso sí, é certo, pero non se pensen que é un xacemento menos valioso, non? Este xacemento é extraordinariamente valioso. Incluso sempre existiu un plan para restaurar e consolidar e recrear, non, esas construcións, porque eu creo que enseñan que na diversidade da prehistoria galega nos momentos de transición, igual que cambio de era, aí hai cada zona se comporta libre albedrío, non? É dicir, non todos os castros respostan da mesma maneira aos estímulos externos durante a idade do ferro prerromana e ao proceso de aculturación da romanización entre o século I e o século II. Non todos os castros, nin todas as rexións reaccionan igual. Ao contrario, reaccionan dunhas maneiras moi peculiares e moi marcadas. E van a ser marcas que van a perdurar moito, moito, moito tempo no tempo, non? A planta da cabana, poden haber, non está rematado de escavar, eses fogares externos, non, que remiten a actividades de corte doméstico, culinario ou do que fora no entorno das cabanas. Eu que coñezo as sociedades etnográficas e pasei moitas temporadas en Tanzania, fai anos, sempre digo, non, é dicir, a xente na prehistoria nestas épocas e tal vivía moi pouco dentro das cabanas e facían unhas actividades alrededor delas e no interior dos poboados castrexos descomunais. Estes xacementos arqueolóxicos en transición teñen as súas cabanas, pero entre as cabanas hai moitísima actividade. Hai moitísimos buratos de poste, moitísimos fogares, hai moitísimos cinceiros, hai de todo por ali. Hai moita madeira tamén nos castros, moitísimas, que é un exercicio de imaginación que todos debemos facer, non? A arqueoloxía castrexa da pedra é un mito tamén, non? Había moita madeira dentro dos castros. E volve outro comenzo, non? Sempre ilustro as miñas conferencias cos meus cómics, non? Que sei que a moita xente lle gustan, e todo o rollo máis teño ese vicio, non? É un bo vicio, non? Un novo comenzo, non? Ese momento de transición. A esquerda, o xacemento da primeira idade do ferro, non? Con ese nivel de pastoreo, ese lugar conspicuo, de longos horizontes azuis, dominando as terras de cultivo, pero nunca metido nelas, é dicir, as veían, pero non vivían nelas, non? E despois eses primeiros poboados dos séculos IV, por aí, non? Donde xa empezan a vivir nas zonas de val, non? Estes son recreacións de xacementos auténticos, Cruz do Castro é a primeira fase das barreiras, non? Aí é cando eses pioneiros deciden ir á conquista das terras baixas. Foi unha epopeia, non? Como as do oeste, e tuvo que serlo, non? Ao mellor foi un proceso tan longo e complexo que foi imperceptible para a xente que o viviu, ou para os auténticos protagonistas, pero desde o punto de vista da perspectiva histórica tuvo que ser unha auténtica epopeia, unha especie de Far West, non? Igual que ahora vemos a Revolución Francesa como un fenómeno moi rápido, e foi un fenómeno complexo que arrancou de 1750 e durou hasta pasadas as guerras napoleónicas ou incluso hasta que se cargaron a Louis de Orleans, e aí é a Revolución Francesa, non? Para nós, desde o punto de vista da lectura dos feitos históricos e da documentación arqueolóxica que existe, foi unha especie de conquista do Far West, non? Cando se deciden roturar e abrir os grandes vals de Galicia, non? Hubo unha explosión económica que foi paralela á demográfica, non se sabe se foi antes o ovo ou a galiña, pero evidentemente aí van a crear unha paisaxe nova, unha paisaxe cóncava. E aí están os que chaman os castros invisibles, non? Castros que hoxe os ves totalmente diluídos 2200 anos despois do seu ninfamento na paisaxe galega. O castro de Penagrande en Sobrado, que tuve a sorte de traballar nel tamén, non? Puxenlle aí un redondel colorado, porque é que se non poño o redondel colorado non ven nada. Ese é o recinto do castro, non? O Altibolla, non? Castro que no seu momento tuvo que ser monumental e ora quedou totalmente absorbido, non? Polas agras de cultivo, non? É dicir, edificaron unha paisaxe tan forte a seu arredor que restos que eran
tremendamente monumentais, e veremos, non? Quedan absolutamente diluídos, non? Pero non só foi a sociedade agraria tradicional, tamén non seguimos cambiando esa paisaxe. Este castro quero moito porque é o castro da miña infancia, e non me resistín a poñelo, aínda que non é o mellor exemplo que podía poñer, pero como quero moito, estudiei ao carón del, eu son alumno do Nacional Catolicismo, ali naquel grupo escolar de 2000 alumnos, todos concentrados, aquilo parecía unha especie, non sei, demencial, pois ali estaba este castro, no castro do Ceidón, non? Ten un curuto ben marcado, é un castro moi curioso. Ángel del Castillo o menciona no seu libro da riqueza artística da provincia, non? O castro de Ceidón, e incluso aparece no catastro de Ensenada como castro de Chairdón, formando parte dos límites da parroquia de Ordes. Non era un castro agrario como estes que vimos, non? De chaira total. Era un castro, aquí o ven, o castro ahora realmente está aí onde a zona verde, verdad? Aquela é a zona urbanizada de Ordes, e nesa zona máis verde de pinos está aí metido, é a zona verde porque o castro xa está protegido desde fai moitos anos, entonces non houve quen lle meter a man, afortunadamente, non? Pero un castro, eu lle tamén lle chamo invisible, miren, aí poden velo, aí metido, aí en tal, na paisaxe das Agras non destaca moito, pero se vamos á tecnoloxía líder, que aquí os arqueólogos ahora coñecemos moito, non? Podemos ver como no mapa de modelado do terreno aparece o seu recinto principal, non? Rodeado coas súas terrazas, con todo aquilo. Instrumento básico, o bo americano do ano 1956, e non me resisto a enseñarlo, non? Aquí xa empezamos a falar da construcción da propia paisaxe. O castro está aquí. Non é unha agra tradicional. Xa lle dixen que non era o mellor exemplo que podía poñer, hai nos mellores e os verán adiante, non? Pero o castro empeza a crear, ou empezamos a ver que o castro creou arredor súa un anel conformado por unha paisaxe particular, non? De parcelacións e de terra de cultivos. Este é a que chaman a área grande, a leira longa, e o castro originalmente estaba aquí. Esta é a mesma imaxe que anterior, ahora Ordes chega todo por aquí, a imaxe aquela urbanizada, non? Cambiou muitísimo, é un momento fundamental. Pero miren como vai creando, non? Como un territorio particular. Bueno, o castro ou a agra, que víamos antes. Que foi primeiro, o ovo ou a galiña? Bueno, este é un caso de manual, sempre o poño, non? É paradigmático. E non lle digo que castro é, van a ver despois, non? E van a levar unha sorpresa. O castro está situado aquí. Poden ver o seu recinto, verdad? Con ese recinto hexagonal. E arredor súa existe todo un parcelario, todo un sistema de cultivo que non sabemos se foi anterior ou foi herencia. Eu penso que son as dúas cousas que interaccionan, non? Esta é a agra. A agra en Galicia é un sistema de propiedade da terra privado, como é todo, pero de funcionamiento colectivo. É dicir, son zonas de cultivo que forman parte, están formadas de distintas leiras, non? As que, por exemplo, os accesos, os distintos rotación de cultivos te obrigan a que os distintos propietarios establezcan sempre un sistema de coordinación, por así decir. Pero son agras sempre organizadas, valadas, pechadas e acomadadas, non? É un sistema moi particular e sempre me gusta incidir nese aspecto. Propiedade privada, os galegos somos así, o primeiro que facemos cando compramos unha finca é poñer un valado, non? Facer unha tapia, un muro, o que sea, non? Pero de funcionamiento colectivo dentro da propia comunidade. É algo así como as comunidades de montes, non? Ese sistema de propiedade xermánica, non? Que eu creo que son aí herencias do pasado. Quédese con esta imaxe que é moi curiosa, porque o castro estaba originalmente xa non existe. Estaba aquí, esta é a aldea, estaba originalmente aquí. O proceso de concentración parcelaria, que é outro sistema de propiedade e de explotación do terreo, acabou co agra, e non só acabou con aquela agra acomarada de forma tan paradigmática, arquetípica, non? Sino que acabou co propio xacemento. Xa saben que Castro é, verdad? Donde é isto, non? Si pasa por ali casi todos os días os que viaxan. Bueno, hombre, que van a ver agora. E aí
na área de servicio da Meixeira, entre Santiago e a Coruña, na autopista AP9. Ainda queda un terraplén. Non queda nada xa. Aí, donde, en dirección Coruña, de volta, donde paran a tomar un café ou a ir ao cuarto de baño, eso, aí estaba o Castro da Artibolla. Castro riquísimo, que deu moitísimo material, entre eles fíbulas de longo atravesado, que son moi coñecidas, moita cerámica perlada, a bola dun collar de bronce, varios anéis de bronce, bueno, eso está todo catalogado, está na colección arqueolóxica do meu pai, por eso sei tamén, non? Porque tuvo a vista de cando se desfixo o Castro, eu era moi pequenino, no ano 1977, acudí aí con el, e bueno, se recolleron todos os restos, non? Bueno, este é o que queda do Castro, tal. Outro paradigma, non? Os castros de Ardemil. Este sí que é un castro con unha agra alrededor, e nos dejemos de coñas. Aí o poden ver, alrededor. Isto Felipe o coñece ben, é o camiño inglés, o paso por Cabeza de Lobo, por Ardemil, Felipe? Non? E poden ver o castro alrededor, organizando alrededor sú terreno de monte, os altos e o águia, non? O terreno de monte, e alrededor súa, nesa forma ovalada, todo absolutamente concéntrico, veremos por qué. Non todos os castros tuveron que ter esta orixe, non todas as agras, pero hai moitísimas agras que tuveron, é dicir, o que quero demostrar é que os castrexos utilizaban a agra tamén como sistema productivo do seu complexo agrario, non? A agra chamada de outra maneira, pero a utilizaban, non? Unha vez máis, a concentración parcelaria acabou con el, non? Aí poden ver onde estaba. Están esas casas, non queda nada. Sigue habendo un parcelario semellante porque o camiño inglés actúa non como línea, pero xa a agra desapareceu, e cando desaparece a agra tamén desaparece o castro e non queda absolutamente nada del. Queda isto, xa nin parapeto, non? A casa de Pepe Ferreiro, é o único que queda, non? En definitiva, a segunda idade do ferro supuso a creación dunha nova paisaxe. Unha paisaxe que vai compartir, vai convivir con outras, evidentemente, vai seguir habendo castros tamén situados en zonas de montaña, en zonas agrestes, pero crea unha nova paisaxe, que é a paisaxe cóncava, agraria e potente, non? Esta é unha recreación que eu fago de como podría ser un xacemento desa época, non? Pois, co seu núcleo habitado, as súas defensas e a súa agra, entre comillas, as súas terras, probablemente de uso privado, evidentemente, entre os distintos liñaxes que podían existir no castro, pero de funcionamento colectivo dentro da comunidade. Facía falta unha organización de corte colectiva, non? Bueno, todo isto vai estar simplificado de maneira maravillosa nun exemplo que teño eu, non? Unha bella amiga, non? As bellas amigas, as barreiras de Ogas, non? Que é o castro que levo dirixindo excavacións varios anos ali, non? É un castro, como poden ver, está situado no fondo dun val, fenómeno que non se teria producido en la vida durante os séculos 5, 6, 7, 8, 9, 10 e nada máis, nin siquiera e moi episódicamente asentamentos de calquera tipo calcolíticos ou nada. Este é unha novedade, sempre con matices, non? Sempre excepcións, pero unha novedade impoñente dentro da evolución histórica do país, non? A conquista das Terras Baixas, que un xacemento destas características prerromano se sitúe nun fondo dun val no século II a.C., 3 por aí, é construído así porque despois se abandona en época prerromana, non é un castro que ten unha ocupación moi larga, non? Unha ocupación pequena, 100, 200 anos, e tanto traballo para vivir 200 anos. As dinámicas históricas son complexas, sabe Dios o que lle pasou a ese conxunto de 15, 20 familias extensas que decidiron facer ese castro monumental con esos terraplenes, esas murallas de 12, 14 metros, esos fosos, esos que se perdieron, non? Pero bueno, foron para aí porque tiñan un obxectivo, non? Que era vivir do seu entorno e vivir da potencialidade agrícola e agraria que lle proporcionaba o Val de Vimianzo, non? Terras pesadas, debían ter xa unha idea de como traballalas, tuveron que deforestar duramente, supoño que para edificar o poblado do seu entorno, pero non nos neguemos, é dicir, esta xente eran labregos, non vivían do sector servicios, non tenían un bar, non trabajaban en Segur, non trabajaban en el ayuntamiento, non eran carteros, é dicir, traballaban directa e exclusivamente da terra, non? Ainda que despois existiran
sistemas de intercambio e cousas así que se poden diluir en escenarios tipo Potlatch ou lo que sea que non den riqueza a nadie, non? Pero eran labregos, non? Aquí non trabajaba nadie en la Xunta de Galicia ou en la administración, non había funcionarios, vivían de eso. E se están aí metidos, cultivaron ese terreno, e ese terreno estaba virxe, nunca fora tocado hasta que chegaron eles, non? Fíxense onde se sitúa, non? Hai toda esa concentración, ahora esta é a carretera que vai, aí arriba está Vimianzo, por aquí vais a Fisterra, isto é toda a zona de Ogas, todo aquelo, non? Aquí está a parrillada Edreira, que moitos temos parado aí, non? Todo o tema, non? Pero miren onde se sitúa, nada que ver con aquel castro que les enseñaba acerca dese ramo, verdad? Ali metido, ali arriba no Curuto. Bueno, 300 anos non se paran, pero cambiaron radicalmente. É como se deixamos o libro de primero de GB al de quinto, ou como se pasamos dos cuadernos rubio de hacer así con os números aos cuadernos rubio de escribir en redondilla española, non? Non ten nada que ver. Avanzouse, foron é dicir, liquidamos 5 ou 6 capítulos a toda a pastilla, non? A vocación agraria sigue sendo a que foi, non? Vista como estaba no ano 1956, a foto non é moi boa, e outra mellor do catastro tamén desta época onde se ven exactamente como o castro é unha agra pechada coas fincas todas divididas, non? Tiñan turnos, eu teño recollido todo, non? Os nombres das fincas, non? Como estes sementaban pero estes non podían, estes tal, non sabes? Había todos unha serie de turnos, porque claro, para ir, se tiñas a finca aquí, pois tiñas que pisar as outras, non? Non tiñas camiños polo medio, non? Unha cousa moi curiosa. De feito, estou convencido que o castro sobreviviu, non? Sobreviviu por dous motivos. Primeiro, porque este castro foi un empeño personal de Chamoso Lamas no seu momento, no ano 1969, cando se fai a concentración parcelaria, e ele estaba excavando en Moraime, iba e viña, un home pois tal, que non obrigou, pero recomendou dunha maneira continua de que fora incluído en masa común pública, non? Gracias a Chamoso, este castro non foi incluído na concentración parcelaria, pasou a propiedade do Concello e agora está intacto, non? Chamoso era un visionario nestes temas, non? Sempre o tiña moi claro, un hombre tremendamente intuitivo, non? E tal, bueno, aí o ven. Do análisis sobre o terreno e tamén das marcas, fixen aquel croquis, que xa é vello, non? Donde se poden ver unha serie de estruturas que son estas negras, isto sería a croa do castro, co foso, tal como está hoxe, non? Hoxe en día sabemos que este castro non era así, non? Hoxe en día sabemos que este castro pechaba aquí e que tiña aquí un entecastro, pero eu deixei-no así, sin recrealo, para explicárllelo, non? É dicir, todas estas construccións que hai son restos de cómaros, de parapetos, de fosos, de antefosos, de recintos que non pertencen á paisaxe agraria tradicional. A agra está superposta, as fincas, as agras están superpostas sobre estes elementos que se dispoñen precisamente como se fora unha agra primitiva, non? Eu estou convencido, e me gustaría excavar nelas algunha vez e poder datar os palosuelos, se aparecen, non? De que son os campos de cultivo da comunidade que vivía aí, non? Cada xacamento castrexo, 300 personas podían vivir aí, 200 e pico, non? 300 é unha especie, como Viladonga, non? 200, 300 personas, pois tiñan cada castro tiña o seu territorio, non? A súa área de explotación económica alrededor, e tiñan que tela organizada, non? Cando tes costiñas, pois tes que facer os teus pequenos cómaros, bueno, as súas fincas de cultivo e as súas leiras, non? Este é o comenzo de todo, non? O castro ten un aspecto espectacular e para min é un paradigma do que chamaban os portugueses antiguamente, bueno, nos anos 80, Eloi sabe deso, non? Aquelas Manuela Martins e todo, chamaban castros agrícolas, non? Inventaron aquel término, que é un término bastante confuso, que fixo fortuna no seu momento, pero que a mí me gusta moito empregar, non? É dicir, porque se refiren a que están un paisaxe agrario actual, non? Pero que os que vivían nel tamén eran, bueno, pois era prioritario, non? É dicir, a zona que excavamos esa, este é o río Cambeda, isto que ven aquí é un dos lugares máis fascinantes de todo Valdesoneira, é o Monte de San Bartolo, un santuario que existe ali, que ten intervisibilidade directa co xacemento, non? Hai esas conexións que hai que son moi interesantes, non? E aquí neste outro promontorio está outro castro de San Sobre, máis pequeneiro, tal. Dentro dela apareceron eso,
nada que ver con aquelas vivendas de Pallabarro, a verdad, que vimos na Cruz do Castro, nos acordan? Aqueles muratos de poste facendo círculos, non? Estas son as casas xa que conocemos, non? As grandes casas redondeadas, ovaladas, con este fogar tan complexo, non? Con 3-4 partes, banco corrido, todo isto, non? Isto xa é un castro potente, é dicir, a paisaxe agraria da Idade do Ferro, que vai ser heredada, que vai ser transformada tamén, pero que vai ser aproveitada polas comunidades e polas sociedades galaico-romanas e medievais, ata chegar ao complexo agrario tradicional de época moderna, é dicir, nacen dunha sociedade que está tremendamente desenvolvida e ao día de todo. É unha sociedade que era unha sociedade relativamente sofisticada, unha sociedade ao día. Moitas veces se intenta ningunear a capacidade das comunidades indígenas galegas a hora de transformar a paisaxe natural nunha paisaxe agraria de corte premedieval, como as que son, dicindo que eran sociedades atrasadas. Bueno, estas sociedades atrasadas non teñen nada, eso xa sabemos todos, non? Sociedades que son capaces de transformar a paisaxe para construir ese poblado nun esforzo colectivo de toda a comunidade, construir as súas vivendas que funcionaban moi ben, unha tillaxe doméstica que funcionaba moi ben, e prosperar durante séculos. Son sociedades que aproveitaron a súa oportunidade porque tiñan unha potencia e tiñan un caudal grande, non? Bueno, para os máis aficionados a los cacharritos, que sempre los hai, lo típico, non? É dicir, en as varelas aparecen esas puntas, non? Esos restos de fouciños, de fouces, non? Apareceron 3, concretamente, 3 fouces, apareceron outros elementos identificables, non? E toda esa cerámica brillante que nos remiten ás persoas que viviron aí, non? Que inzaron as barreiras de Ogas, non? É interesante que casi todo o material que aparece é de uso agrario, salvo algúns elementos concretos que eu xa creo que falei dele aquí, non? Que é o famoso coitelo de ferro de pomo de Anel, que nun principio, cando apareceu, foi unha sorpresa, non ten paralelos. Pensaba, bueno, si os ten, non? Pero pensábamos que era unha especie de copia mala dun coitelo Simancas de cambio de era, unha cousa así, non? E efectivamente este é a famosa pretipoloxía de Chelet, o francés, non? Que fai un coitelo clásico, o Celtic Knight Ring, o puñal, o coitelo de Anel. Hai unha reproducción dun armeiro británico, saben que os ingleses para isto fan todo moi ben, unha reproducción moi fiable, non? Sempre coa súa empuñadura de teledecoro. É un coitelo que pertenece a un elemento masculino, un coitelo non é un coitelo de batalla, ainda que podía ser moi agresivo, é un coitelo do que se chaman de montería, de monte, de cacería, non? Cando aparece un elemento vinculado a un personaxe do xénero masculino e que está cazando, é que a vida cotidiana se fai noval. Cando a caza alcanza prestixio social nas comunidades da tardo antigüedade e da época medieval, é porque a vida, as mulleres, os nenos, a produción económica, todo está noval. E a caza é un elemento, unha actividade de prestixio de corte aristocrática. É un coitelo de montería espectacular, se está depositado no museo, penso que se debería expoñer, pero é un coitelo fantástico. Pero aparece algo máis que nos vai falar da sociedade esta, non? Non eran uns buricáns, era unha sociedade tremendamente avanzada e ao día, moi complexa, e a veces non somos capaces de ver o complexo que era. Este é o regalo que lles traigo eu hoxe, non? E que sei que a Felipe lle vai gustar moito. Apareceu unha campaña de excavación do ano pasado, e apareceu aquí, nesta cabana redondeada, vale? Apareceu aí, están Candela, Fidel, todos aí excavando no interior desa casa. E o que apareceu foi isto. Ese proxecto que apareceu e foi aquel. Chamado, cando apareceu por todos nós, el supositorio. Porque parece, verdad? En ese tamaño. Me poden decir, e que é eso que está aí tirado? Bueno, se vou poñer unhas cousas e xa van a ir sabendo o que é. O que era. E o ben que funcionaba. E as cousas que nos falan, non? Ai, perdón.
Bueno, son exemplos, non? Este é de Huelva. Aqueles dous son da illa de Toralla, do castro de Toralla en Vigo. E estes son os nosos coruñeses, non? Que están postos aí, que estaban deitados tamén ao lado desa cabana no castro del Viña, na zona que excavou Felipe no ano 1975 e que nos retocamos no ano 2018. É un metilo, é unha especie de elemento sagrado, altar, que se suele asimilar ás sociedades e aos cultos púnicos e de corte mediterráneo. Acostuman a aparecer en moitos castros de Galicia, non, en moitos, en poucos, en castros costeros de Galicia, el Viña era o máis septentrional, e son moi frecuentes en todo o suroeste peninsular, incluso na zona mediterránea, e incluso chegan a seguir recibindo culto, ainda que son mayoritariamente un culto de corte mistérico, púnico, fenicio, todavía siguen sendo activos en época romana en algunhas zonas, non? Aí o ben dibujado e fotografiado. Que ten de curioso este? Que ten de único a súa sección? Un eneágono perfecto. E saben todos que o número 9 nas culturas orientais ten un valor simbólico descomunal. O número 9, dende a cábala ata os cultos mistéricos fenicios, representa a sabiduría, a conquista da verdad, porque é o número que antecede ao 10. É, por así decir, o nivel, el cinturón negro sétimo dan, del de judo, non? Entonces, ten relacionado coa sabiduría, relacionado coa xusticia tamén, non? Relacionado coa conquista bueno, eso, do saber e todo ese tipo de cuestións, non? É dicir, que se é un eneágono, e para diseñar un eneágono hai que facer primeiro unha estrela de non sei cantas puntas con un compás e todo o rollo, non é fácil facelo, non? E xa yo digo, o número 9, número simbólico por antonomasia, dende a cábala ata as sociedades fenicias, e aparece incluso en todas as sociedades orientais, non? Duda. Eu me inclino a pensar que non ten por que ser tampouco tamén unha influencia púnica, non pode ser, non? Hubo moitos soldados galaicos que se foron ás guerras con Aníbal e despois volveron, ou con Asdrúbal e despois volveron e importaban cultos. As sociedades do pasado son tremendamente sincréticas, non? É dicir, ti te podes ir daqui pensando nun dios verobreo e volver adorando a Mitra, non? É dicir, non pasa nada, despois de 15, 20 anos de campaña no Mediterráneo todo cambia. Pero tamén pode ser que fora, desde logo que foi utilizado a nivel indígena, porque está nun castro tremendamente indígena, hai moi pouquiño material, hai 2 fragmentos de cerámica púnica mínimos, non? Isto quere decir que, en algún sentido, de alguna maneira, sin desacreditar que sea indígena, penso que este tipo de obxetos, este tipo de religiosidade asimilada á conquista da sabiduría, ao número, ao rollo mistérico, á adoración dun elemento que non é figurativo, non? Que é tremendamente xeométrico, que fai falta ensoñar moito con todo eso. Eso é a síntese absoluta. Calquera adora a Júpiter Optimus Maximus, aí con unha coraza musculada e todo guapo e todo tal. Ostras, macho, adorar a un bichirolo destos que non tiene ni cara ni nada, supón unha elaboración cultural moi profunda. É como a cruz. Unha elaboración cultural moi profunda, non? É dicir, unha cousa increíble. Calquera adora a un dios de carne así, como nosotros. Unha cultura moi profunda. E é posible, o meu reto é, bueno, o meu reto non, a miña creencia é que funcionou dentro do circuito ideolóxico e religioso indígena porque o mundo religioso indígena tiña algo que ver con todo este tipo de mundo, non? Do que falábamos anteriormente, vale? Bueno, esta era a primicia, Felipe, a primeira vez que se expón en público, sabes que sempre traigo un regalo, porque cho debo como mestre meu que eres, non? O último chanzo desta transformación da paisaxe ten que ver coa tecnoloxía agraria, non? E aí están os arados, non? Que xa vamos a rematar, non? É dicir, antes aparece isto de Portugal, non é que de Galicia, pero a tecnoloxía agraria tradicional, incluso da segunda idade do ferro, estou convencido que a xente das barreiras pelexou moi duro, porque traballaban a man.
incluso na Galicia do Marqués a Ensenada, en 1700 e pouco, hai moi pouca xente que teña arados e que teña vacas ou bois para tirar deles e traballar os arados, non? Moi pouca xente, non? Eran obxectos de luxo na Galicia de época moderna, pois amigos, na Galicia da prehistoria pasaban máis do mesmo, non? E traballaban aos pés dos castros nas agras, con un esforzo descomunal. Fixeron unha aposta dura, a venceron, pero tiveron que traballar con unha ferramenta manual. Que pasa? Que todo cambia coa chegada deses señores que viñeron del Lacio, verdad? Porque un día me encontrei a uns italianos e me dixeron, onde estás cavando? E tal, e dixen, non, estou aquí en un campamento de Afiadella e tal, de un campamento dunha legión romana. E me di o italiano, como? Será unha legión latina, Legiones romanas estaban la pretoriana, nada máis, e me dixo. E me dicía que en Italia era de moi mal gusto chamarlle as lexións romanas, que os italianos o que fan é dicir latinas, non? Unha cosa curiosa, non? Que era de moi mal gusto, decía, que era romanocéntrico. Bueno, escavei fai anos nun sitio que me revelou quizás o orixen dos primeiros arados, cando empezaron a funcionar. Era en Restande, Agra de Irexe. O nome tamén é revelador. Agra, verdad? Da Irexe, en Restande. Concello de Trazo, non? Aí poden ver unha paisaxe típica de Agras, ali detrás daquela casa tan fea que é un bar, cómese bastante ben. Aí está unha especie de villa con necrópolis así romana asociada e tal, todo tinglado, non? Ao pé, escavei aí. E tuve unha tremenda sorpresa, apareceu material romano nese nivel, bueno, non moito, tardo romano, pero apareceu, que apareceron isto, asociado ao nivel romano, as pegadas dun arao. Na pedra. No xado. As pegadas dun arado. E aquí hai 50 centenados, non dun arado moderno, ademais están asociados, non? Que son as primeiras pegadas dun arado que eu documento na miña trayectoria profesional en Galicia, non? Podenas ver, non interrompidas, un arado que engancha unha pedra, non sabe, dese de arado romano, como se chamou sempre aquí, non? O punto de ferro, claro. Efectivamente, coa punta de ferro. E o poden ver, non? Asociado a algúns buratos, estos que aparecen nos espacios agrarios, non? Aquí a veces aparecía algo de motegulilla machacada, todo eso, non? Un escenario novo, non? Eso cambiou no todo. Hubo un gran salto tecnolóxico, aproveitando as condicións dunha paisaxe agraria vinculada aos vales, xa cos campos de cultivo delimitados por medio de pequenas terrazas, a veces por sebes e por camiños. Os romanos, os galaicos romanos e despois os primeiros medievais foron quen de consolidar un mundo novo, non? A paisaxe da nosa infancia, ora coa concentración parcelaria xa desapareceu prácticamente en todos os lados, non? Pero foi a paisaxe da nosa infancia. Unha foto do meu querido Castro das Barreiras que acubillou baixo súa gran parte desta conferencia e esa novedade que eu os traigo. Teño que dicirles que moitísimas gracias, moi agradecido, espero que o pasaran ben, procurei que fora todo bastante visual e rápido, porque os días de verán un non pode meterse aquí a ver unha película en blanco e negro, verdad? Ten que tamén ver un pouco de colorido. Moitas gracias.